Saiam da frente. Vamos logo. Da época sueva ven a división os días da semana organizados en feiras. O que chamamos herdanza sueva é, en realidade, a obra de Martiño de Dumio, un inmigrante da Panonia, a actual Hungría, cunha axenda clara. Pero Dumio é latín, ou sexa, dume. Os suevos foron os patrocinadores, pero a idea non foi deles. Martiño chegou a unha Bracara que era o centro da Galicia e, horrorizado polos nomes pagáns dos días, martes, mércores, decidiu facer unha limpeza de vocabulario. Inventou as ferias. É a maior ironía desta historia, o legado é estranxeiro, o cambio máis profundo na nosa vida diaria, o nome dos días, veu dun home que non era suevo, que pensaba en latín e que lía a Séneca. A Bracara galiciana, Martiño non traballaba para unha Galiza moderna, traballaba desde a metrópole de Bracara para un territorio que hoxe dividimos con fronteiras absurdas. O máis rechamante deste orgullo suevo é que se basea en algo que os propios galegos decidiron tirar ao lixo. Presumimos de que Martiño de Dumio inventou as ferias na Gallaecia, pero hoxe calquera galego usa o sistema que Martiño odiaba. Abandonamos a segunda feira polo luns e a terza feira polo martes, na procura dunha suposta modernidade ou pola simple presión do castelán no século XX, a Galiza mimetizou os días da semana de fora, borrando a única pegada real que o metropolita de Bracara deixou no papel. A situación é delirante, o orgullo do esquecemento, reivindícase unha tradición sueva, excluindo Portugal desta ecuazón, mentres se fala en mércores e xoves. É como presumir de ter inventado o paraugas mentres te mofas debaixo da choiva. A capital estranxeira, o centro operativo de Martiño, era Bracara Augusta. Hoxe, para moitos defensores desta Galiza eterna, Bracara é pouco menos que unha cidade estranxeira en Portugal. Queremos ser herdeiros dos suevos, pero sen usar os seus nomes, sen recoñecer a súa capital e sen entender que a Galicia era un todo que a nosa estreiteza de miras hoxe non quere ver.